Corre, corre, cabaciñas, tenemos que. Érase unha vez unha velliña que vivía nunha casa de aldea. Un día recibiu unha carta. A nena ía casar e quería invitala á boda. Que ilusión! A miña neta vaise casar. Que feliz estou! A avoa púxose tan contenta que botou a andar axiña para non chegar tarde. Vou polo meu bolso pa ir máis guapa. Oh, María do Carme, unha meiga do Samaín. Que tal estades? Bo Nadal! Espera, espera, confundime. O Samaín, é que estou moi velliña e xa se me olvidou todo. Que vos está a Pero mire, quédate calado. Estás calado, moi calados, eh? Que tal? Non vos a gustar a obra? Sí. Ah, eso quería oír. Bueno, xa que... Espera, vou mirar un. Ao cabo dun pouco atopou un lobo que lle dixo: Avoiña! Voute papar! Non, lobo, non, non me comas, que estou moi fraquiña. Ahora vou á boda da miña neta e cando volva estaré máis gorda. O lobo pensou que a velliña era todo ósos e deixouna ir. Vaite, vaite, que aquí te espero. Algo máis adiante, a avoa atopou un oso que lle dixo: Avoiña, voute papar. Non, oso, non, non me comas, que estou moi fraquiña. Ahora vou á boda da miña neta e cando volva estaré máis gorda. O oso pensou que a velliña era todo coiro e deixouna ir. Pois vaite, aquí te espero. Xa case no final do camiño atopou un león que lle dixo: Avoiña, voute papar. Non, león, non, non me comas, que estou moi fraquiña. Ahora vou á boda da miña neta e cando volva estaré máis gorda. O león pensou que a velliña era todo aire e deixouna ir. Pois vai, que aquí te espero. Hola. Hola. A velliña chegou á casa da neta e, asustada, contoulle o que pasara. Mira o que me pasou, netiña. Cando viña para a túa casa encontreime con todo, encontreime cun lobo, cun oso e con un león. Queríanme papar. Estou moi triste. Non sei que facer. Avoiña, tranquilízate. Imos cear. Mañá miramos o. O oso, que preguntou: Cabaza, cabaciña, non viches por aquí unha velliña? Desde dentro, a voz respondeu: Non vin vella nin velliña, nin velliña nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. O oso quedou pasmado e a avoa seguiu rodando. Xa case chegando á casa estaba o león, o lobo afiando os dentes. A ver a cabaza preguntou: Cabaza, cabaciña, non viches por aí unha velliña? Desde dentro volveu soar a voz: Non vin vella nin velliña, nin velliña nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. A velliña chegou á casa toda contenta por ter burlado o lobo, o oso e o león. Mira, querido, non sabes lo que me ha pasado. Me burlaron.